A verbena do Rella regresa mañá a Vilavidal en Ramirás da man da Asociación Cultural Rebulir. A cita, tal e como explica a organización, pretende ser unha celebración que recupere a esencia dos antigos bailes, onde se facilitaba a socialización veciñal a través da música. Que entendemos máis como un proxecto que se enmarca dentro da programación anual da Asociación Rebulir e que é un proxecto que intenta poñer o rural, un rural con nome propio que é Ramirás, no mapa e facer que durante un fin de semana a xente nos visite, que a xente coñeza a historia deste concello, da comarca e que poda visitar o que alí se ten, tendo como excusa o que é a verbena do Rella. O Rella era un gaiteiro que animou todas as festas da contorna. Moitos veciños e veciñas, cando falamos do Rella, se acordan de anécdotas e de curiosidades deste home que iba polas festas ca súa gaita e levando instrumentos para deixarlle o resto da xente e implicar nunha dinámica comunitaria. Haberá un obradoiro de iniciación ao baile tradicional, xogos tradicionais, un festival de escolas, actuarán Xúa, de Pefeito, Un Tobello, a Charanga Pontevella, Argalleiros da AC, Xacarandaina, Charanga o Fiadeiro, Ardentía, os Viruxes e Faíscas da Pontraga. Para poñer o broche final, a partir das 2 da mañá, haberá foliada libre.